Toda medida é necesaria para minimizar o risco de contagio do coronavirus. Por esta razón, moitas empresas do Barbanza están a facilitar o teletraballo de todos os postos nos que sexa posible. É o caso de Sálica, empresa de alimentos conxelados radicada no polígono da Tomada, na Pobra. Segundo explicou o seu xerente Antonio Pichel, todo o persoal administrativo traballa dende casa. No que respecta á planta, reduciuse a produción entre un 25 e un 30%. Optouse por flexibilizar os turnos, limitando o número de persoal en cada quenda, para poder así manter a distancia de seguridade. Cada traballador exerce a súa actividade a 2 metros do outro. Sen embargo, esta drástica baixada produtiva non está a repercutir tan negativamente na facturación, xa que ao tratarse dunha empresa de alimentación segue a rexistrar moita demanda, especialmente das grandes superficies que precisan abastecerse. Por outra banda, tamén reforzaron o servizo de limpeza con tarefas de desinfección en todas as instalacións, especialmente en áreas como o comedor. A empresa xa contaba cunhas normas moi estritas en materia de higiene, tal como establece a normativa para o sector alimentario. Aínda así, aumentou o tempo e a frecuencia da limpeza para reducir as posibilidades de contagio.